Vamos pola sexta semana da preparación da Maratón de Madrid, pautada por Toño Matalobos. Falta unha. Luns, día de series curtas, con 30 minutos de aquecemento, máis 3x5 por 500 metros, recuperando 1 minuto e 2 minutos entre bloques, máis 5 minutos para soltar. Martes, traballo de forza e core. Mércores, 55 minutos de rodaxe con un cambio de 10 minutos. Xoves, día de series longas con 20 minutos de aquecemento, máis 6 por 2 km, recuperando 1 minuto e medio, máis 5 minutos para soltar. Venres, 55 minutos de rodaxe. Sábado, tocou descanso. E domingo, última tirada con 20 minutos de aquecemento, máis 18 km con cambios de ritmo, máis 5 minutos para soltar. Acabando así a semana con uns 85 km, todos os adestramentos máis ou menos dentro dos ritmos marcados e con boas sensacións. O peor é que xa estou nervioso dende martes, que recibín o correo co número de dorsal e vin que salgo á mesma hora que toda a élite, pero no segundo caixón. A ver se dou controlado os nervios. Seguimos.